E o son, as cores, os movementos, as máscaras e os personaxes únicos, inconfundibles do Entroido da provincia de Ourense. Ese momento de pôr esas caroutas, de sentirte noutra persona, de cometer aquelas falcatruadas que normalmente non podes, non? Eu creo que o Entroido estaría moi ben definido, que é cando o señorito pode ser pobre e o pobre pode ser señorito, non? Alegría, diversión, respeto. Cando tú vas saltando, sintes o son das esquilas, iso é marcha os males todos. O Entroido naceu como unha festa para celebrar o final do inverno, na que a xente se disfrazaba para afugentar malos espíritos e atraer boa sorte. Coa chegada do cristianismo converteuse nun tempo de despedida da carne e dos praceres antes da Cuaresma. Mal salvaxe, que como a todos os animais nesta época representa o espertar do inverno, da invernía, e a chegada da primavera. Era un pouco eso que facían os farrumecos, non? Íbamos roubar as cachuchas, os chourizos e todo eso que despois durante unha temporada non se lle podía meter carne ao corpo. Ourense é a provincia con maior diversidade de entroidos de Galicia. Hai grandes celebracións como Xinzo, Laza ou Verín, pero tamén figuran pequenas aldeas cheas de personaxes singulares, os lavardeiros de Mugares, os follateiros de Lobios ou o oso de Sande. Cosíanlle por encima unhos follatos para disimular os rotos e o feo daquelas farrapos, e dai nacían os follateiros. A pervivencia do mundo do rural, que eso fixo que en cada aldea pervivise unha figura do Entroido que cada un facía a súa maneira. Tamén temos entroidos que volveron á vida tras anos de silencio, como os troteiros de Bande. Outros naceron na posguerra, como a boda da Pita en Eiroas. O Entroido foi duramente reprimido na época da dictadura, despois da Guerra Civil, entón onde máis perviviu moitas veces foi onde quedaban máis lonxe os centros de control, como a Garda Civil, etc., que entón permitía eso os habitantes desas aldeas unha maior liberdade á época de vestirse e de disfrazarse. Os entroidos pequenos teñen vida propia, mantéñense grazas á participación da veciñanza, á memoria oral e ao traballo colectivo das asociacións culturais locais. A cultura está por riba de todo e que sigue viva e que, polo tanto, hai unha continuidade. Despois non se trata de outra cousa, eu creo que ter unha continuidade, non? Tanto en todas as costumes como na nosa propia lingua, neste caso, o Entroido, que non hai nada máis bonito que poder atopar xente aínda que tuvera moi presente e agora moita xente con ganas de poder continuar con el. Entre estes entroidos pequenos, Sobradelo, en Xunqueira da Ambía, destaca por manter vivas figuras únicas. Os farrumecos, recuperada hai máis dunha década, e a novidade deste 2026, a Rinchona. Agua, un pouco fedella, que lle gusta andar detrás das mulleres solteiras, non? Desas mulleres casadeiras que hoxe, perde un pouco esa parte, non? Porque o que iba facendo era levantándolle un pouco as saias e hoxe casi todas vestimos con pantalóns, polo tanto, pónselle un pouco máis dificultoso o seu traballo, pero non por eso menos imposible. Entón, estamos moi orgullosos porque este tipo de figuras só hai 3 en Europa, non? E que, polo tanto, podamos ter unha en Galicia, pois para nós é toda unha honra. Outra témola por Gales e outra por Castela e León. A recuperación destas figuras devolve tradicións ás rúas de Sobradelo e garante que a memoria, a cultura e a participación veciñal sigan construíndo a identidade da parroquia. Entroidos miúdos, tradicións enormes.